Dimitri era un neno normal, cunha vida normal e que sacaba boas notas no instituto e, ademais, era moi bo na súa casa. Porén, cando tiña 15 anos, estaba cos seus amigos no parque e decidiron probar o tabaco. A partir de aí, converteuse nunha rutina de fin de semana. De momento, o tabaco non cambiou a súa vida, seguía estudando e facendo atletismo, como de costumbre. Cada vez Dimitri estaba máis enganchado, até empezar a roubarlle os pitillos aos seus pais, até que tivo idade de comprar o seu propio tabaco. Un día, estando nunha competición de atletismo, sentiu que afogaba e que non podía respirar. Mareouse e, cando volveu en si, estaba no hospital. Alí advertírono dos problemas de fumar e de facer deporte, mas el non fixo caso ás advertencias e seguiu fumando. De feito, cada vez fumaba máis, polo que deixou o deporte, xa que non era capaz de seguir o ritmo. Ademais de deixar o deporte, o tabaco comezou a afectarlle na súa vida. Tivo que deixar de estudar porque gastaba todo en comprar tabaco e comezou a traballar nun supermercado. Alén de ter que deixar de estudar, afoga rapidamente nas pequenas actividades da vida diaria e os músculos atrofianse pouco a pouco. Dimitri empeza a preocuparse e iso faille fumar cada vez máis. Ao final, decide ir ao hospital para facer unha revisión. Alí, dinlle que ten cancro de pulmón con metástase. É dicir, o cancro está moi avanzado e non hai tratamento posible. Dinlle que lle queda moi pouco tempo de vida. E, aos 2 meses, morre no hospital. Se non queres acabar coma Dimitri, non fumes.